turno de Marta Rodríguez Barreiro. Marta ven do CITMAGA e o título do seu relatorio é o manexo de imaxes termográficas con R identificando o perímetro dun incendio forestal. Vale, moitas gracias pola presentación. Eu sou Marta Rodríguez Barreiro e veño do Centro de Investigación e Tecnoloxía Matemática de Galicia, do CITMAGA, donde traballo con María José Ginzo Villamayor, que todos conocedes. E agora mesmo, xa levamos uns anos traballando nun proxecto relacionado cos incendios forestais. Desenvolvemos unha serie de algoritmos para a xestión, en xeral, a xestión dos incendios forestais. De feito, se algunha vez me vistes falar nalgúnha outra charla nestas xornadas ou noutro lado, me veríades falar sobre incendios forestais porque xa levamos moito tempo facendo algoritmos deste tipo. Hoxe, concretamente, veño a falar dun algoritmo no que ainda non está de todo acabado, estamos traballando nel, que está relacionado como dice o título da charla, co manexo de imaxes termográficas con R, o que queremos identificar o perímetro dun incendio forestal. Entón, antes de nada, por dar un pouco de contexto, imagino que todos coñecedes a problemática que temos cos incendios forestais, sobre todo despois de este verán que pasamos aquí en Galicia. Por que é importante coñecer o perímetro dun incendio forestal en tempo real? É sobre todo importante para o coordinador de incendio, non para as labores de xestión, para decir onde debería traballar cada un dos medios de extinción que hai dispoñibles para traballar nese incendio. E, na actualidade, en realidad, agora mesmo xa se teñen imaxes do perímetro do incendio, non en tempo real, porque normalmente o que utilizan son imaxes satellitais e a frecuencia de actualización destas imaxes non é suficiente para coñecer o perímetro do incendio mentras está a suceder, non? Entón, coñecer as imaxes satellitais permítenos ver a ubicación do fronte do incendio, a dirección de avance, máis ou menos, pero claro, cunha resolución temporal que non é suficiente para facer unha boa coordinación de medios. Entón, hoxe por hoxe estás empezando a utilizar xa cámaras térmicas que poden estar ubicadas tanto en drons como en aeronaves de extinción. Estas imaxes sí que nos permiten ter información de incendio en tempo real, pero aínda non se utilizan de forma generalizada e sobre todo de forma automática. Entón, agora vos vou explicar a solución que nos estamos a desenvolver para poder procesar a información que nos dan estas cámaras termográficas, estas imaxes termográficas do incendio, para proporcionar información automatizada o coordinador, ¿no? Entón, antes de nada, vou empezar por, supoño que máis ou menos todos sabedes o que é unha imaxe térmica ou unha imaxe termográfica. É unha imaxe que captura radiación térmica que non é visible para o ollo humano. Entonces, o que nos permite registrar ou representar, ¿no?, a distribución de temperaturas dunha superficie dun obxecto. Esta imaxe que vedes aquí, por exemplo, é precisamente, ¿no?, do terreno dun incendio forestal. Temos unha serie de píxeles e cada píxel ten asociado un valor dunha temperatura. Neste caso, vai dos 10 aos 170 grados nesta escala de colores. Esta imaxe en concreto xa ten esta forma un pouco rara porque, está xeorreferenciada, vale? Para que cada píxel represente unha coordenada do terreno. As imaxes que nos temos, vale, están colocadas nunha cámara termográfica que está nun helicóptero de extinción. Isto permite que obter estas imaxes termográficas non sexa un esforzo maior para ningún medio de extinción, porque a propio helicóptero, cando está descargando auga, toma a imaxe de forma automática. En realidade, nos traballamos cunha empresa que ten medios de extinción que se chama Vincis, e eles teñen isto non é un helicóptero, é un dron, este prototipo chamase Lumes, ten unha cámara termográfica instalada e o obxectivo sería poder obter imaxes desta cámara, deste dron, pero, por causas alleas a nós, este dron ainda non pudo voar en incendios forestais activos, entonces non temos ainda as imaxes desta cámara, pero imaginadevos unha cámara moi parecida a esta colocada nun helicóptero de extinción que cada vez que ese helicóptero descarga auga toma unha imaxe do incendio. Agora mesmo só un helicóptero ten esta cámara instalada, polo tanto a información que temos non é tan completa como nos gustaría porque, temos a información da zona de incendio onde esa aeronave está traballando.
Ademais desto, o procesamento das imaxes termográficas que nos obtemos ten algunhas dificultades e é que por algunhas incidencias da cámara hai a veces fallos de calibración, polo tanto o rango de temperaturas nos que nos movemos non sempre é o mesmo. É dicir, a mesma cámara na primeira pasada pode sacar unha imaxe no que os rangos de temperatura estén entre 0 e 170 grados, imaginadevos, e a seguinte pois igual vai de menos 40 a 60, porque fallou por cousas que eu non son técnica desto, non sei exactamente por qué, pois de que a cámara falla e as imaxes que nos chegan teñen estas diferencias de temperaturas. Isto nos impide establecer un umbral. Quero dicir, nós non podemos decir a partir de 50 grados, 60 grados hai incendio, porque ás veces esos 60 grados non son 60 grados reales. Bueno, indo ao algoritmo, este é un exemplo dos datos de entrada que nos temos, non? Temos unha serie de imaxes termográficas que nos chegan, están en formato TIFF e ademais xa están, como dixen antes, están ortortificadas, quero decir, a parte de arriba da imaxe apunta para o norte e ademais cada píxel da imaxe representa unhas coordenadas. Se nós as representamos sobre un mapa, podemos saber a que trozo de terreo, non? Onde está situada esa imaxe. Como dixen antes, un helicóptero dispón da cámara, polo tanto non temos tantas imaxes dos incendios como nos gustaría. E, bueno, ademais de para cada imaxe conocemos a hora e, bueno, a fecha e a hora na que foi tomada. Bueno, este é outro exemplo de outra imaxe que nos temos dun incendio. Bueno, isto para explicar un pouco do contexto das nosas imaxes. Como vedes, a imaxe non é do total do incendio, é un trozo de incendio. Ademais, como podes ver aquí polas temperaturas que temos a maior parte da imaxe que toma é de terreno no que realmente non hai lume. O sea, todo isto é un terreno no que non hai incendio e temos aquí un cacho de incendio. Seguramente este incendio sexa moito máis grande nesta dirección e estamos vendo solo como unha esquina, ¿no? Que por donde está atacando a aeronave. As aeronaves de extinción, non sei se o sabedes, non suelen cruzar por encima do lume, pola temperatura, o fume e outras moitas cousas. Por lo tanto, as imaxes que nos temos sempre van a ser do borde, e pola posición da aeronave e tipo de cámara, pois eso, solemos ter un cachiño de incendio e un montón de terreno no que non pasa nada. Ademais, como están ortortificadas e teñen esta forma tan rara, cando leamos isto con R, que despois vos lo vou enseñar, temos un montón de puntos, que serían todos estos por aquí, porque realmente o recadro, esta imaxe ten un borde que é un recadro, ¿no? Todo isto son píxeles que teñen un valor NA, vale? O sea, isto tamén o temos que tratar. E ademais temos a problemática de que, como dixen antes, temos que tratar cada imaxe por individual, porque a veces hai fallos de calibración na cámara, entonces non podemos establecer un umbral de temperatura e non é tan fácil como decir todo o que suba, non sei, pois de 90 grados é incendio. Non o podemos facer así. Bueno, ahora vou explicar así un pouco os pasos en xeral do algoritmo, cas librerías de R que utilizamos. Bueno, o primeiro que temos que facer é ler todas as imaxes que temos nese momento na carpeta, facémolo con list files, non? En isto vamos a ter un vector con todos os nomes das imaxes. Entonces, o que imos poder facer é iterar sobre estas imaxes para irlas tratando unha por unha. Nos traballamos con obxectos espaciais, entonces, sobre todo, traballamos, como veredes, ca librería Terra e ca librería SF. O primeiro que facemos é convertir a nosa imaxe nun obxecto raster, non? Utilizamos a función rast da librería Terra e isto nos permite ter a imaxe cun obxecto, como vedes aquí, un obxecto spat raster que, bueno, ten unhas dimensións, ten a resolución que é o tamaño do píxel, ademais ten unhas coordenadas que están en formato UTM, isto é o que é o mellor formato para telo no plano, porque nos permite medir distancias en metros, e, bueno, teñen un nome. Ca función plot podemos representar esta imaxe sin máis, vedes aquí, este é o noso obxecto raster, como vos dixen, isto realmente é un recadro, polo tanto, todos estes puntos que vedes en blanco van a ser NAs. Co función values podemos ler os valores desta imaxe, como dixen antes, estos son píxeles que teñen unha temperatura asociada, pois neste caso a temperatura mínima son uns 23,89 grados e a máxima 534. Como dixen antes tamén, temos un trozo de incendio e un montón de terreno no que realmente non hai nada. O que imos facer agora é crearnos un data frame. Vamos a omitir todos os puntos que son NAs porque non nos interesan. Bueno, temos un data frame no que temos dúas columnas que son as coordenadas e tamén os valores de temperatura, non? Como vamos a discernir que é incendio do que non? Bueno, pois a solución que nos atopamos, que para as imaxes que temos de momento é bastante robusta, é dividir, facer 3 grupos cos valores de temperatura. 3 grupos por qué? Bueno, pois imaginadevos os píxeles que corresponden a que non houbo incendio, os que corresponden a que sí que houbo incendio pero non está activo nese momento, que isto tamén pasa porque ese terreno ten unha temperatura máis elevada pero non tanto como onde está incendio activo, e despois teríamos o terceiro grupo que representaría o incendio activo.
Utilizamos a función Cummings da librería Stats. Temos un clúster, ¿no? Utilizamos, o sea, dividimos a temperatura, esta columna de aquí, cambiamos o nome, en 3 grupos. Danos un obxeto que é un tipo clustering da librería Cummings, que nos crea os 3 grupos. Estos son as medias de temperatura dos 3 grupos. Como vedes, temos un grupo con a temperatura de casi 420 grados, outros 35 e outros 250. Bueno, dá moita máis información, isto podedes velo, diríanos cada un dos elementos a que grupo pertence e todas estas cousas. Pero, bueno, realmente a nos o que nos interesa é a temperatura media de cada grupo. O que dixemos vamos a escoller como umbral de temperatura para discernir que incendio ou non a temperatura media do segundo grupo. Para eso utilizamos a función sort para ordenar a temperaturas dos grupos e quedámonos co segundo grupo. Bueno, se facedes grupos centers, vemos que isto nos indica a temperatura media de cada un dos grupos, estaríamos collendo como umbral de temperatura o este 254. Entonces o que facemos é crear un obxeto espacial cos elementos do data frame que teñen unha temperatura maior ou igual a este 254. Utilizamos esta función da librería SF e temos este obxeto espacial que podemos representar aquí. Neste caso, o que xa nos quedamos solo é cos puntos que creemos que pertencen ao incendio, xa non temos todos os NAs e ademais xa vedes agora que a temperatura mínima está preto dos 250. De todas formas, isto non é que nos interesa porque nós que queremos é o perímetro de incendio. Por lo tanto, o que imos facer é a envolvente convexa de todos estes puntos. Como estamos con un obxeto espacial, utilizamos a ST Convex Hull. Primeiro facemos un ST Union para unir todos os puntos espaciais, convertilo nun único obxeto, e facemos a envolvente convexa e nos crearía algo como esta forma, vale? Isto que vedes aquí, que así pode non ter moito sentido, realmente é un obxeto espacial, entón ten unhas coordenadas relacionadas, polo tanto, poderíamos representarlo no plano e estaríamos vendo nese momento o perímetro da imaxe. E aquí ven un pequeno truco que nós tuvemos que facer, e o mellor alguén aquí ten unha idea mellor de como podemos resolver isto. Ademais de dar o perímetro, o que queríamos crear tamén era como un mosaico con todas as imaxes que eles nos proporcionan, vale? Con todas as imaxes TIFF. Entonces, para poder unir os diferentes raster, necesitamos que teñan a mesma extensión. O que imos facendo é de cada vez que tratamos unha imaxe, collemos as coordenadas mínimas, máximas e o número de filas e columnas de cada unha das imaxes. Vale? Esta imaxe o que che dá é como bounding box, o recadro, no? O marco das coordenadas mínimas e máximas de cada unha das imaxes. Entón, nos ímonos guardando eses valores extremos e guardamos tamén a imaxe actual nun obxeto que chamamos mosaico. Agora vos vou ensinar por qué. Bueno, imaginadvos agora que estamos ca primeira imaxe, isto sería o que temos a primeira imaxe que é este raster e, bueno, ademais desto temos o perímetro que vos enseñei antes, no? E agora temos que iterar no resto de imaxes e ir unindo para facer a figura completa. Imaginamos que repetimos o proceso que vos acabo de explicar ca segunda das imaxes e temos este perímetro de aquí. Bueno, como temos dos obxetos espaciais, utilizamos a función ST Union do paquete SF tamén e creamos un novo obxeto perímetro que sería pois estes dos de aquí. Ahora xa poderíamos ver un pouco máis do perímetro dese incendio. E aquí ven o problema cando queremos unir os dous raster. Para unir os dous raster nos utilizamos unha función que imos ver despois, pero antes, para utilizar esa función necesitamos que os dous teñan a mesma extensión. Por lo tanto, o que facemos é, a imaxe que xa tiñamos, vamos a facerlle un resample para pola na extensión que nos fomos guardando, no? Que é a extensión de coordenadas mínimas e máximas. Entonces, o noso mosaico que antes estaba nun recadro máis ou menos así, agora está nun moito máis grande porque lle fixemos un resample. Por qué? Porque queremos unir a esta imaxe. Entonces, para utilizar a función mosaic, que nos permite unir dous rasters, necesitamos que os dous rasters estén na mesma extensión. Por lo tanto, o que imos facendo é guardándonos sempre a extensión mínima e máxima, ¿no? Para poder unir esas dúas imaxes. Ademais, ás veces as imaxes solapan píxeles, neste caso lle decimos que colla, en caso de que dúas imaxes teñan o mesmo píxel, que colla o valor de temperatura máxima. Desta forma, vamos facendo o proceso con todas as imaxes que temos de unilos, de conseguir o perímetro, e obtemos algo como que vedes aquí.
Este sería o noso perímetro final unindo os perímetros de cada unha das imaxes e este sería o mosaico que temos con todas as imaxes termográficas. Como a eles o que lle queremos dar, bueno, como a empresa o que queremos darlle é un perímetro cerrado, o que volvemos a facer é unha envolvente convexa deste obxeto e temos esta liña que vedes por aquí que bordea isto negro rojo, ou bueno, vendo nesta imaxe teríamos este mosaico de imaxes termográficas e este sería o perímetro, no, que nos calculamos, esta liña vermella de aquí. E, bueno, pola miña parte pouco máis, se tedes algunha dúda, non sei que tal fun de tempo. Que tal? Gracias, Marta, pola charla, me parece moi interesante. Nada, eu aproveitaba para comentar, porque claro, vexo aí que empregades a envoltura convexa, e eu falei na miña charla a envoltura reconvexa, non sei se igual, porque entendo que calculades a envoltura convexa xa os datos que tedes son bidimensionais, estades no plano, non? E claro, entendo que se o incendio en algún momento dado fixera ou tuvera como unha especie de entrante, a envoltura convexa vaiche cubrir ese entrante, non se vai ver reflexado. Entón non sei se igual, como suxerencia, igual podría ser interesante traballar con envoltura reconvexa, que digamos, se colles unha bola suficientemente pequena, si é capaz de capturar eses entrantes. O que pasa é que, claro, non sei se igual para o tipo de datos que estades traballando non hai unha implementación, porque, por exemplo, a librería Alfajul o que implementa é, cando tes un conxunto finito de puntos, calcular a súa envoltura reconvexa, non? Pero igual para o tipo de datos que usades vos non vos serviría, non o sei. No, si serviría se fixemos probas. O problema que temos é que a veces axustaba demasiado os puntos. Claro, a clasificación que estamos facendo entre o que é incendio e non incendio é bastante burda. Entonces, ás veces, se axustamos demasiado ese perímetro e nos estamos deixando fora partes de incendio. Desta forma, claro, se hai un entrante é verdad que collemos terreno de máis, pero ás veces ese terreno de máis é incendio tamén que nós non estábamos detectando previamente. Entón, en xeral, vennos mellor facer unha envoltura convexa, aínda que a veces digamos que hai terreno que non está queimado, pero sigue sendo terreno tan próximo ao incendio que de momento. Tamén é verdad que ahora mismo non temos imaxes suficientes como para facer moitísimas probas, entonces estamos ainda desenvolvendo. Pode ser que se empezamos a ter máis imaxes, desta campaña non hubo moitas, non sei do ano que vencimos ter novas, haya que probar outro tipo de... Pero sí, non lo planteamos e sí a usamos. Vale, gracias. Gracias. Eu tiña unha pregunta, gracias pola presentación. En relación a se valorades medir a intensidade do lume dentro dese polígono que xerades para ver de cara a xestión logo pos-lume desta zona se é máis intenso ou menos intenso. Sí, de feito, ao principio éramos como, bueno, moi ambiciosos e o que queríamos era non só sacar o perímetro de incendio, sino sacar o frente de llama, os flancos, porque claro, realmente eu estou dicindo que conocer o perímetro é moi importante para os medios de extinción e é verdad, pero conocer ao frente de llama nos permite saber cara onde vai o incendio, onde non se deberían posicionar, sobre todo as brigadas terrestres, e todo isto, non só o perímetro en sí mismo dá información, pero non tanta. Que pasa? Nos íbamos a ter imaxes deste dron tan guai que vos ensinei antes, cunha cámara que nos iba a dar moita información. A realidad non foi esa, entonces de momento que podemos facer é isto, pero que sí que o máis interesante sería sacar intensidades para poder diferenciar sobre todo eso, frente de llama, flancos dianteiros e poder decidir o lugar de traballo dos medios. Xa, non? Moitas gracias, Marta.